Juan Carlos I, xa sabes, o campechano, o rei fugado por evasión de impostos, acaba de publicar as súas memorias. Di que é para contar a súa historia aos seus queridos súbditos, pero iso sí, empeza publicando en Francia. E que nos contan estas memorias? Di que esas mordidas millonarias que lle deron os seus amigos de Arabia Saudí, bueno, pois que non as puido rexeitar, e que ademais hai que entendelo porque é que o único xubilado do Estado español que non ten pensión e recoñece que tiña contas en Suiza, pero non pensedes mal, recoñece a gran admiración que sentía por Franco, un dictador que asasinou a miles de persoas. Pese a todo isto, vemos como cada vez que visita o noso país, cada vez que ven a Sanxenxo, é recibido con todos os honores por parte do Partido Popular. E sobre este tema de Franco, permitídeme que vos lea o que di literalmente. Di que sentía por él un enorme respeto, que apreciaba a súa intelixencia e que nunca permitiu que ninguén o criticase na súa presenza. E como guinda, tamén confesa que el considera unha gran fazaña de Franco que a ditadura durase 40 anos. Temos unha monarquía corrupta e, ademais, franquista e indecente. Por iso, desde o BNG, nos reafirmamos nos nosos valores republicanos e na defensa en que non somos súbditos, somos cidadáns libres.